Moi que rematar unha intervención, xa está. Moi boa tarde a todos e a todas, máis despacheo. Eu quero vos agradecer moitísimo. Vamos a ver que en Barro hai unha raza brava que quere desafiar o tempo este atlántico moi galego. Por certo, temos clima, somos unha nación puriscada, chuva, pero aquí está. Desde logo, como continúa, que somos este ano até o 22 de maio, se sodes que de desafiar este tempo como que hai hoxe, papadismos o Partido Popular en menos de nada, porque en Barco o nacionalismo desde hai moito tempo ten un peso moi importante e aspiramos, despois do que dixeron María Jesús, Adrián e Laura, a darlle a volta a isto que boa falta fai, porque o que vos quero é trasladar unha reflexión que é a seguinte. Nas eleccións municipais, últimamente as eleccións, as campañas electorais en ocasións se converten nunha auténtica feira, sendo honestos, non? Unha auténtica feira. Organizacións políticas como o Partido Popular non trasladan un contraste de alternativas políticas ou de programas para que cada quen vote libremente o que queira en función tamén do que se fixo, senón que exclusivamente se vai cunha campaña fundamentalmente televisiva ou mesmo no cara a cara en un sitio como Barco directamente pola vía caciquín, porque conocemos o que hai. Agora ben, é importante ter presente sempre que cando hai unha persoa que leva 28 anos ao frente dun concello, cumpre saber que foi o que se fixo, o que non se fixo e cales foron os resultados prácticos desa xestión municipal ininterrumpida desde o século pasado, desde o século XX, porque iso máis que un concello xa que todo este tempo claramente parece un auténtico parque xurásico. Hai grandes audios que levan toda a vida aquí e que conseguiron neses 28 anos. Eu antes de vir aquí, correi isto un pouco, fui aos dados existentes no Instituto Nacional de Estatística respecto do Concello de Barro para coñecer que dan de 28 anos de xestión municipal. Eu digo vos unha cousa. Un alcalde que ten un concello cunha potencialidade natural en canto a recursos tan extraordinaria como ten Barro, nunca vos creades isto de que sodes dun concello que padece unha maldición bíblica e que está, por tanto, destinado ou condenado a ir paulatinamente, claro, con menos xente, porque non hai onde traballar, non. Barro ten unhas condicións naturais excepcionais para poder sair adiante. O que lle fai falta é poñer en valor toda esa riqueza. Do punto de vista, efectivamente, agrario, gandeiro, forestal, turístico, servizos, comercio, industria, hai moitas cousas que se poden facer aquí. Cales foron os resultados prácticos de 28 anos de goberno ininterrumpido do Partido Popular en Barro? Pois eu digo, está contrastado en canto aos dados aos que accedimos. Había máis xente hai 30 anos vivindo en Barro que hoxe. Hai 40 anos había máis xente vivindo en Barro que hoxe. Se poden dicir agora o que queiran, poden prometer o que queiran, poden embaucar o que queiran. E o que vos digo é que unha organización política ou que un señor que leva casi 30 anos gobernando un concello e o resultado práctico que ten é non ofrecer as condicións para que en Barro, no seu propio concello, os homes e as mulleres de Barro poidan vivir e traballar dignamente no seu concello, con servizos públicos, con calidade de vida. O resultado deses 30 anos ou 28 anos tanto que ten é un auténtico fracaso. Calquer posibilidade de construir un futuro digno e alternativo para os homens e mulleres, mozos e mozas que vivides en Barro, pasa, desde logo, por cambiar as condicións políticas. O obstáculo que hai en Barro non ten a ver con que sexa un ermo onde non hai posibilidades de facer nada. Non, o obstáculo é político. E nós moitas veces chegamos á conclusión de que o Partido Popular, para se perpetuar no poder, precisa de que a xente, a sociedade, os homens e as mulleres non sexan libres. Fixadevos, precisan da dependencia económica moitas veces do concello do Finfor, da distribución caciquil
de postos de traballo, do clientelismo, do amiguismo, para poderse facer indispensables desde o poder. Non lles interesa en moitas ocasións que este país tire para adiante, porque aí a xente sería libre plenamente para poder decidir, libre para construir un futuro diferente. E aquí o que temos é iso. E agora que prometan o que queiran, que digan o que queiran. Os resultados prácticos son devastadores da xestión ininterrumpida do goberno municipal do Partido Popular e deste señor, xa digo máis propio dun parque xurásico que dun concello democrático. Falta fai daquela que o bloque nacionalista galego goberne este concello. Porque esa tese falsa, injusta, falaz, consistente en que xa como Galiza, como país, somos un país pobre, que por nós mesmos non somos quen de facer nada, de construir nada, que os galegos non somos un pouco inútil, en definitiva, que temos sempre que depender do que nos queiran ou poidan dar de Madrid, da súa calidade, do que lle chaman eles solidaridade, que non é certo. Nós como nacionalistas galegos, orgullosos de sermos de aquí e que loitamos esa razón de ser de existir do BNG por construir un futuro diferente, libre para este país, somos conscientes, como vos dicía no caso de Barro, de que todo o contrario, Galicia é unha nación extraordinariamente rica, castigada históricamente, sí, expoliada, humillada, anulada, dominada. Se nos deixaran algún día sermos nós e demostrar o que podemos facer colectivamente neste país, eu aseguro-vos, e xa vos digo que a razón de existir do nacionalismo galego e do BNG na actual fase histórica, que construiríamos un futuro digno, xeraríamos riqueza e crearíamos postos de traballo dignos. Nunca vos creades, por tanto, esa tese absurda que a justificación ou a coartada para que o Partido Popular se perpetúe no poder, consistente en que como non valemos para nada, temos que estar sempre dependendo duns anos que se ante Madrid ou de onde se saca que, cando teñen a ben, nos dan unha esmola. A nós o que nos cumpren son condicións políticas para aproveitar e pôr en valor toda esa riqueza e todos eses recursos extraordinarios que temos no noso país. Por iso, sempre dicimos que o nacionalismo nun país como o noso non é só unha opción electoral máis das que concurren as eleccións. Non. Somos moito máis que iso. Eu aseguro-vos que o nacionalismo en Galicia é unha auténtica necesidade para este país. Si é que queremos ter futuro, si é que queremos construir algo diferente para que os nosos fillos poidan ter dereitos, efectivamente, que se nos negaron históricamente. En un concello como de Barro, o cancro, o obstáculo que impide o seu desenvolvimento e o seu futuro ten nome e apelidos. Chámase tamén caciquismo, clientelismo e amiguismo. Nós aspiramos a un país de persoas libres, de homes libres e de mulleres libres, e que acaben unha vez por todas esas prácticas terroríficas consistentes en distribuir postos de traballo como se fueran chouritos en moitas ocasións. Pois, efectivamente, como dicía Adrián, en que este concello se xa coñecido fora por as aberracións que de vez en cando lle veñen a este señor e que solta cando lle convén. Pero estamos en campaña electoral e aquí pasa de todo. Eu hoxe tamén antes de debatir no jornal que, como os galegos parece ser que somos parvos, pois temos a grande honra de que veña Carlos Chacón do Partido Socialista aquí a Galiza e tamén polo Partido Popular está, penso que na Coruña, non estou seguro, o alcalde de Madrid, o Gallardón. Bueno, pero desde logo, eu creo que se está ben de que as forzas políticas que entenden que para nós tomar unha decisión nos ten que vir xente de fora a darnos leccións a nós sobre o que temos que facer e o que non temos que facer. Xente que non é de aquí, que non vive os nosos problemas, que non coñece as nosas necesidades, pero reproducen así e reinculcan o esquema tradicional segundo Carlos galegos, como non valemos para nada, nos teñen que vir outros señores de fora para dicirnos que o que temos que facer, como o cabo temos que facer. Nos podemos ser moi autocríticos con nós. Sabemos que o BNG probablemente non é unha forza política perfecta,
Pero tamén é certo unha cuestión. Nós temos unha virtude única que non ten ninguna outra forza política das que concurren as eleccións. O Bloque Nacionalista Galego é unha forza política galega, exclusivamente galega. Nós non nacimos para recibir órdenes nin de Madrid, nin de Bruselas, nin de ningún lado. Nós actuamos con erros ou con acertos, pero actuamos en función das necesidades dun pobo que falta e falla defender o seu. Para iso existe o BDG, para iso nos presentamos as eleccións, para iso traballamos políticamente. Carmen Chacón ou Gallardón, tanto nos ten, porque ao final, inda que se tiren os trastos á cabeza, curiosamente, defenden as mesmas receitas económicas. Unha política económica de dereitas, ben proceda desde a Xunta, ben proceda desde o goberno español, consistente, como podedes comprobar nos últimos tempos, en os poderosos, os grandes, a grande banca privada, as grandes corporacións económicas, unha fiscalidade que lles dá pé a gañar e a obter beneficios, mesmo aproveitando os cartos públicos do erario público xerados cos impostos dos traballadores e das traballadoras, dos comerciantes, dos pequenos empresarios, de labregos, de mariñeiros, do que lle damos a chamar clases populares, eses cartos sin ningún tipo de escrúpulos para os poderosos. E os da baixo, a política da austeridade, como eles chaman. Rebaixar salarios, rebaixar pensións, alongar o tempo de traballo, abatar o experimento, incrementar o desemprego. Chegamos a uns extremos intolerables nun país como nós. Un cuarto de millón de desempregados en Galicia nun contexto dun goberno do Partido Popular que nos lembrade, que se acceda a memoria, que nos prometera antes das eleccións autonómicas acabar co paro e acabar coa crise. Estiveron estes señores, levan 2 anos e Galiza, converteron a Galiza no territorio do Estado español onde máis a maior velocidade se incrementa o desemprego. E por riba, nun contexto no que temos unha poboación especialmente envejecida, co cal os efectos concretos desa política son especialmente devastadores. Vivimos dun mundo ao revés. Mentras os da baixo padecen, sufren as consecuencias desa política económica, Telefónica, BBVA, Banco de Santander, as grandes corporacións económicas, os grandes bancos obteñen inxentes millonarios beneficios. Eles valen, entre outras cousas, para botar traballadores fora, para blindar as súas jubilacións daqueles que son membros dos seus consellos de administración, para aplicar unha política fiscal favorable a eles. Eles que son os que máis teñen, son os que menos impostos pagan. A que os futbolistas de élite, que nos dicíamos, bueno, sería normal para llegar por uso, que neste contexto que pagaran impostos. A que montou o Partido Popular, que se queríamos acabar con fundo. Bueno, o que temos, os digo, non nos merecemos. Pódense tirar entre eles os trastos á cabeza. Sí, todos os días, acusacións de todo tipo entre eles. Pero a política económica que desenvolven desde o goberno español e desde a Xunta de Galicia é a mesma. A consideración dos servizos públicos como negocios, da sanidade, da nosa saúde, do ensino, do sistema educativo, como un negocio para privatizar, dar a empresas privadas para que se lucren esas empresas privadas a costa dos dereitos de todas e de todos nós. Que a austeridade, que o Partido Popular fala, austeridade, practiquemos austeridade, suprimamos as diputacións provinciais, ese niño de caciques que está aí en Pontevedra, baixo o mandato do Partido Popular, habemos con ele, en eses cartos pasen os concellos para mellor poder tirar para adiante